realmente é un acto de resistencia cívica. Estamos facendo isto a pesar de todo. A Virxe de Guadalupe cando vai para a Ribeira. Eu tiña interés en facer este acto porque se trata da presentación de algo máis que un libro. Non é un libro dun autor, non se trata dun libro de ficción, sen máis, senón que é unha historia. Unha historia que foi contada, que lle deu forma a un autor, pero é unha historia que non é miña, neste caso, ni siquiera da familia, dos membros dos descendentes desta familia que proporciona a materia, senón que realmente é unha historia a que temos dereito todos como país, como sociedade, como povo. Tiña interés en contala porque entendo que o libro debera servir para revisar a imaxe que temos de nós mesmos como país, como povo. A imaxe reducida e reductora que temos aceptado, que nos fixeron e que nós mesmos temos asumido de sermos un país vencido, sen futuro, un país reducido a unhas certas capas sociais e clases sociais únicamente, un país que non tiña dirección, e iso non é certo. A historia que se conta, precisamente, narra unha historia, pero quere dar unha imaxe de esperanza. A historia, a min polo menos, cando escribía, encheume de orgullo. Por lo tanto, creo que ese orgullo deberan ter os descendentes desa familia, pero deberámoslo ter todas, creo eu, todas as persoas que queremos vivir nun país que teña futuro, que teña esperanza. Sobre que realmente a ilusión con que nos metimos nesto, que unha das persoas que o sabe ben é o meu editor Francisco Alonso, de Edicións Xerais. Francisco Alonso, de Edicións Xerais, fala agora. Hola, boa tarde. Moitísimas grazas pola presenza de todos vos hoxe aquí neste acto, na presentación desta novela Un señor elegante, esta novela de Suso de Toro que, como di, a propia faixa é unha novela memorable.